Din que as cousas sempre suceden por algún motivo. Que estamos predestinados a seguir un plan do que non hai maneira de fuxir. Un plan que pon todo en equilibrio e armonía, e no que somos suxeitos pasivos que non temos nin voz, nin voto. Eva. Xaco. Oh. Mi madriña, canto tempo. Que é da túa vida? Pois nada, estaba aquí sentado agardando para ir sentado. Queres sentar un intro? Es que non sei se tes algo que facer. Non, sí. Sí? Sí, claro. Canto tempo, tío. Xa. Cando foi a última vez que nos vimos? Pois sería hai uns 3 anos. Xa, claro. Marchei a Madrid. Sí. Vamos tomar algo? Non podo, que estou agardando aquí para ir sentar con miña muller, pero é que non dá chegado, estou... Bueno, Pero casaches. Sí. Sí, hai 2 anos. Non me pegas nada casado. A verdade é que eu tampouco me vi ao principio, pero cambiei bastante desde que te fuches. Sabes, comigo non fuches tan decidido. Xa. Supoño que tiña medo. Que faz? Miro as túas mans. Sempre me gustan. Sí. E ainda non sei por qué, porque son che ben feas. Que? Es feliz coa tua muller? Sí. Sí, claro, estamos esperando un fillo. Fillos e todo. Sí. Comigo non fixeches esas cousas. Sinto moito todo o que pasou. Sei que foi pola miña culpa, Non foi culpa túa. Sí, que foi. De feito, sei que se ocorrese agora non sería iso. Non me digas isto agora. Que precisamente marchei a Madrid porque pensei que nunca me dirías algo así. Sei que non debería dicirche isto, tendo en conta que estou casado, que estou esperando un fillo. Ainda que pasou moito tempo, sigo sendo unha menina. Sinto non poder dicirche, mais sei que a miña muller vai chegar e non... Xa. Será mellor que marche. Vou estar unha tempada por aquí. E se precisas algo,
Isto non sei. Claro. Sí? Sí, son eu que pasa. En fin, sinto moito, dicir, o golpe foi brutal. Intentaron reanimala na ambulancia e non se pudo facer nada por ela, nin polo neno. De verdad que o sinto. Deixo aí, se necesita algo, estou ya. A miña avoa sempre me dixo que o importante é chegar, e non como se chega. O meu mellor amigo sempre me di que a quen se porta ben lle acaban ocorrendo cousas boas. Pero eu son dos que pensan que toda esa clase de frases feitas as inventamos para tentar consolarnos das nosas desgracias e así buscarlle unha explicación ás accións que nos veñen dadas. A hora da verdade, nada ten sentido.